Julio Lorenzo, son actor de dobraxe, tamén director, formador en ocasións. Levo agora mesmo pois a frioleira de 29 anos facendo dobraxe, é moito tempo, a verdade, demasiado. Son Goanda, loitaches como un valente. Despídeme de túa nai e dille que o sinto. Respecto á personaxe de Son Goku, que é pola que moita xente me coñece, a verdade é que foi impactante, sobre todo nestes últimos anos. Eu empecé a facer a Son Goku de maior, de repente un día no capítulo 100 e pico, pois chamaronme do estudio, eu xa estaba participando na dobraxe de Dragon Ball, estaba facendo outro personaxe, e de repente me chamaron un día, me puxeron ali diante dun vídeo e me dixeron, mira, ese va a ser ti. E resulta que Son Goku dun día para outro, dun capítulo para outro, medrou. Tanto eu como moitos compañeiros que participamos e que están participando nesa serie todavía, démonos conta do que realmente significou esa serie para moitas xeracións de galegos. A través de Messenger, de Facebook, de Twitter, a xente vai interactuando con nós e daste conta realmente do que significou, non? Da cantidade de xente que vía esa serie, a cantidade de seguidores e de fans que ten, é impresionante. A verdade é que a min, digo en serio, chegoume a impactar.